A diferencia entre libre e gratuito é que un contido libre o que nos dá dereito a modificalo, a redistribuílo, a facer prácticamente o que queiramos, sempre suxeito a unhas regulacións ou unhas restriccións que o autor deste contido haxa establecido previamente. Un contido gratuito o que nos permite é consumilo, acceder a él sen pagar. Moitas veces coinciden que os contidos libres son tamén gratuitos, pero son cousas distintas. Por exemplo, se eu accedo a un vídeo en YouTube, non pago por usalo, non pago por velo, pero non é libre, non podo facer uso indiscriminado deste contido. Por outra banda, eu podo publicar información con carácter libre, permitindo que outros usuarios a redistribúan, a modifiquen ou a usen para a título persoal ou profesional, pero podo cobrar por estes contidos. Por lo tanto, neste caso, estaríamos a falar de contido libre, pero non gratuito.